pista Charlie solo. En este sí. Bueno, antes también. No, ya, en los dos. Ahí está, ahora sí. Eso es. ¿Ya está? Sí. Voy a dejarlo. Comezamos nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral. E baixábamos as portarías, dando tumbos pola rúa real. Ata 20 por 40 da avenida Vicente. A beiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquins. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas.
Julia. No era aquí. No, era aquí, es la pantalla. Tranquila, no pasa nada. 50 de cosas que abajo de todo. No hay que bajar las escaleras. ¿Y los baños? Pero los de arriba se pueden, ¿no? Venga, venga. Sí, ya lo sabemos. Nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral. E baixábamos as portarías dando tumbos pola rúa real. Ata 20 por 40 da avenida Vicenti. A beiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquins. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Balonmán Cangas. Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas. Despois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado. E máis tarde xa en Romarigo para xogar do polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión, ata chegar ao cume do balonmán no fervedoiro do Gatañal. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Balonmán Cangas. Balonmán Cangas.
60 e tantos éramos uns cantos con moita moral. Baixábamos as portarías dando tumbos pola rúa real, ata 20 por 40 da avenida Vicente. A beiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquins. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas. Despois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado, e máis tarde xa en Romarigo para xogar do polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión, ata chegar ao cume do balonmán no fervedoiro do Gatañal. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas. Comezamos nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral, e baixábamos as portarías dando tumbos pola rúa real, ata 20 por 40 da avenida Vicente. A beiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquins. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas.
xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado. E máis tarde saen Romarigo para xogar no polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión, ata chegar ao cume do balonmán no fervedoiro do Gatañal. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, Cangas, Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén.
Mazzarri solo, l'arbitro manda. Vale, lo manda l'arbitro, non tu. Lo manda l'arbitro, non tu. Lo manda l'arbitro, vale, pero tú protesta lo que quieras. Tú protesta lo que quieras, pero no lo protestes. Pero no lo protestes. No lo protestes. El árbitro, pero proteste todo el legado. Vale. A ver la pelota.
pelota. Ah, vale.